Próximo lunes 19 de outubro, iníciase na Ría de Arousa a campaña de libre marisqueo. Agárdase que máis dun milleiro de mariscadores e mariscadoras se desplacen aos distintos bancos de libre marisqueo da Arousa. O próximo lunes iníciase a campaña do libre marisqueo na Ría de Arousa. Malía realizarse a apertura simultánea de toda a ría, as xestións son distintas en diferentes bancos. Rañeiros da ría xestionan lombos do Ulla, Boído e Cabío. O resto repártese entre distintas confrarías. Así, a zona de Ribeira e Aguiño xesteñada dende as confrarías da zona. A data está determinada, non? Como xa vimos dicindo, pois os rañeiros da Ría de Arousa solicitaron para os lombos do Ulla, Boído e Cabío, que se abrirá o día 19 deste mes, pois, bueno, as outras cofradías que estamos implicadas en esta zona, decidimos tamén a consellería que estuveran e que abríramos todos xuntos, non? Abrir o mesmo día que eles, que é o día 19. As zonas van a ser as mesmas, aquí as outras zonas, da Iroa hasta Sálvora, e despois as outras lombos que había Boído, máis ou menos o mismo. E iso, bueno, iso van a decir os rañeiros que son os que están gestionando as zonas de aí dos lombos, non? A apertura do libre marisqueo será moitas expectativas, se ben a última campaña que pechou no mes de marzo non foi moi positiva, con escaseza de bivalvo e baixos prezos. Este ano espérase unha campaña mellor. En Rañeiros controlarán a aportación dun % dos seus socios a través da aplicación Sesmar.